Pois digamos que con a Cidade de Macantar o que queremos é achegar o mundo das pandereteiras á xente de hoxe en día, tanto a nivel de que instrumentos, por que, cando, como se tocaba, e tamén facerlles ver que esta música, que é música das súas aboas, bisaboas, tataraboas, está presente no seu día a día. Bueno, as cantigas son poesía popular oral. É outra forma máis de literatura, aínda que non estea escrita nun papel. Evidentemente, nun día como hoxe, no que aquí se está poñendo en valor a literatura escrita, pois tamén queremos poñer ao mesmo nivel a nosa poesía popular. Pois dun xeito moi positivo. Digamos que cando Leilías xurde no ano 89, o noso objetivo era que Galiza percibira esta música como propia, xa que había un completo descoñecemento por parte de todo o mundo de que isto formaba parte deles. Ti pensabas en música galega e o que se che viña a cabeza era a gaita, non pensabas nunha muller cunha pandeireta. Digamos que o punto xa máis álxido deste camiño que nos percorrimos é que o Día das Letras Galegas sexa adicado ás nosas cantareiras, ás nosas pandeireteiras. Realmente é a motivación, porque ao fin e ao cabo hai que pensar que as mulleres eran as encargadas de dinamizar a vida social. Se elas non tomaban a iniciativa, non existían eventos nos que a xente pudera relacionarse, non sendo outra cousa que non fora o traballo. E todo isto pois é o que deu lugar a que Monse e Felisa, a súa compañeira, pois crearan a Cidade de Macantar.